Revive Santiago procura unha cidade máis inclusiva, na que os barrios tradicionalmente máis esquecidos volvan ao centro da acción política, na que os colectivos desfavorecidos reciban a atención que precisan e na que manteñamos día a día unha loita en prol da igualdade entre homes e mulleres. A iso destinaremos outra parte dos fondos europeos da EDUSI, porque a reurbanización de Castrondouro ou a mellora de Batalla de Clavijo non son cuestión de cemento, son transformacións urbanas para mellorar a calidade de vida da veciñanza e rexenerar Compostela. Nesta zona, sobre todo que non é a zona bella e demais, vese un pouco máis a clase aos inmigrantes, a clases traballadores, como de alguma maneira a través das actividades mesmo da atención primaria, pois estánse pouco a pouco, paulatinamente, metendo dentro, vamos. Unha cidade inclusiva é tamén aquela na que os seus veciños e veciñas poden traballar, e por iso destinaremos parte dos fondos europeos FEDER a programas de promoción do emprego, accións de dinamización económica nos barrios e campañas de fomento do pequeno comercio. Santiago Revive é un proxecto moi interesante dende o ámbito da loita contra a pobreza, a exclusión social, porque promove o emprego para persoas que o teñen máis complicado, que teñen máis dificultades de acceder ao mercado laboral. Desde a Plataforma polo Emprego queremos apoiar e participar neste proxecto. Porque hai quen non ten traballo, pero tampouco vivenda, a través de Revive Santiago dotarémonos dun centro municipal de atención integral ás persoas sen fogar. Serán unhas instalacións pioneiras nas que as persoas máis desfavorecidas recibirán a atención que precisan e poderán descansar as 24 horas do día e os 365 días do ano. O centro vai estar ubicado en Belvís, no Parque de Belvís, donde antes estaba o CIAC, moi cerquiña da Rúa de Sar. O centro contará con dous recursos diferentes. Un recurso de tipo residencial, donde as persoas poderán albergarse durante un ano e medio para realizar os seus procesos de inclusión social. E un recurso de tipo centro de día de media alta intensidade, donde poderán formalizar tamén procesos de inclusión social. Revive Santiago aposta tamén pola igualdade entre homes e mulleres. Grazas aos fondos FEDER, dotarémonos dun plan de igualdade, unha ferramenta esencial para pensar Compostela desde a perspectiva de xénero. Eu penso que calquera iniciativa para a igualdade sempre ben recibida, agora mesmo que é un movimento que moita xente que non tiña conciencia dele está visibilizado gracias a moita xente que está loitando por el, que por parte do goberno poñen propostas para a igualdade para a futuro. Pois sí, estaría moi ben que tamén invertiran algo neso, porque sí que a sociedade estamos avanzada nunha parte, pero noutra parte temos mentes moi arraigadas na antigüedade. Ademais, reforzaremos as campañas de sensibilización e dotaremos de máis e mellores contidos a Casa das Mulleres Xoana Torres. E unha última cuestión que tamén para nós é importante é que entra dentro desas dinámicas de participación cidadá na que se conta coas organizacións que formamos parte da sociedade civil para que o proxecto chegue e acade os obxectivos que se pretenden. Por unha cidade inclusiva, Revive Santiago.